moción do BNG solicitando a comparecencia da Consellería de Cultura. Sí, bueno, boas tardes, vou defender esta moción. Vou a ser breve, bueno, máis ben brevísimo, en consonancia con o nivel de esforzo de traballo desenvolvido pola Conselleira, cuxa comparecencia pedimos hoxe aquí. Son varias as razóns que nos levan a pedir a comparecencia da Conselleira de Cultura no Pleno, que tratarei de ir desgranando ao longo desta intervención, pero a principal é porque desa maneira agardamos ou temos as esperanzas de que podamos ter a información da acción desenvolvida no Departamento de Cultura, xa que nos órganos ou nos foros onde esa información debería ser dada, como son as comisións de cultura que se celebran quincenalmente, pois ali esa información non chega ou é escasa ou moitas veces cando chega se é tarde. Estou a referir de que non se informa dos acordos adoptados na Xunta de Goberno nas comisións informativas, ainda por riba as actas estánnos a chegar con casi un mes ou mesmo un mes de retraso e, polo tanto, cando leemos as actas e facemos preguntas á señora Conselleira de Cultura para que nos explique algunha das cuestións ou dos acordos ali adoptados, pois entonces o que hai é un caos absoluto. Venme ahora a mente, unha vez que coñecido un acta da Xunta de Goberno, soubemos que a Comisión de Cultura ou a Conselleira de Cultura facía un pago nunha factura a un veciño de Moaña, entón pedimos explicacións en torno a ese pago. Claro, a información que se nos deu na comisión foi un pouco, eu non sei se decir kafkiano ou de que xeito, porque ao principio parece ser que era un autónomo de Moaña que se facía cargo de ese traballo, que era o reparto da publicidade da actividade do Entroido, pero xa na mesma comisión dixo non é autónomo, é parado. Pero que despois, ainda por riba, tres días despois na prensa, enteirámonos que non se trataba disso, que en realidad era un adianto da subvención a unha das asociacións veciñais que participaban no desenvolvemento da actividade do Entroido. Bueno, en definitiva, que a ver si, coa súa comparecencia, temos a información que se nos furta nas comisións. Pero hai outras razóns que tamén nos interesan, e é que, polo que estamos vendo ao longo destes 3 anos, non existe unha política de investimentos na área de cultura que polo menos siga unha liña, cando menos racional e ajustada ás necesidades primordiais. Mais ben non é que non exista, mais ben é que o que existe é unha liña de investimentos, pero que o que potencia é o superfluo e o banal frente ás necesidades prioritarias. Estou me referindo a que, mentras se levan a cabo recortes en aspectos ou en departamentos da área de cultura que nós consideramos que son primordiais, pois mantéñense gastos como pode ser o do alumeado de Nadal ou da cabalgata de Reis. Non sei se eso realmente é prioritario, é un gasto de primeira orden dentro do Departamento de Cultura. Pero a fin de que poida xa ir preparando a súa comparecencia, voulle dar algún aspecto máis que nos consideramos que se nos debería aclarar ante este pleno. Mire, preocúpanos moito o abandono dos diferentes centros culturais que están repartidos por todo o concello. Pero, sobre todo, gustaríanos focalizar esta preocupación no Centro Cultural Rosalía de Castro, que quero lembrar que ustedes correron, corre que tapillo, a inauguralo, para despois deixalo no máis absoluto abandono. Pero nun abandono tal que nin siquiera revisaron os desperfectos que podía haber ou nin se preocuparon de pôr en marcha o montacargas. E o máis grave de todo isto é que despois das denuncias continuas na prensa dos usuarios, das asociacións de veciños de Domaio ou das preguntas feitas na comisión, tivemos que ser a oposición a que lle tiveramos que dicir que existía unha fianza coa que se podía presionar a empresa para poder exixirlle a reparación dos desperfectos. E agora parece ser que 3 anos despois deronse conta de que eso existía e xa nos viñeron contando na penúltima comisión de que
non lle iban a pagar as manillas das portas porque as portas eran moi pesadas, aínda que eles decían que iso era un desperfecto do uso. Vamos a ver que explicación nos dá para esa demora de 3 anos en comezar a por ao día un centro cultural que recibiron en herencia, desa herencia que despois sacan o que lles dá a gana. Mire, tamén estamos moi preocupados e gustaríanos que nos lo aclarasen na súa comparecencia polos seus planes de futuro para a Escola de Música. E digolle isto porque nunha comisión de cultura a que acudiron os pais e nais dos nenos que acuden a esa escola, ali transmitironlle a súa preocupación polas deficiencias estruturais, pola falta de persoal e polos problemas que tiveron de organización este ano dos obradoiros musicais. E para a nosa sorpresa e alarma, porque iso sí que foi alarmante, o señor alcalde comenzou a falar en termos de déficit, rentabilidade, vamos, que mesmo nos veu a dicir que ou pagaban o 100% do mantemento da escola de música aos pais e nais, ou senón que ustedes non tiñan ningún interés. Entonces, sería bom que nos dixera cales son os seus plans e como se mantiveron os investimentos ao longo destes 3 anos e cales son os seus plans de futuro para esta escola. Tamén sería interesante que nos dese resposta a súa inanición ante as queixas recibidas no funcionamento das bibliotecas públicas. Lembrolle que no pleno do 31 de outubro do 2013 a Federación de Veciños a Chamusca presentou unha moción que foi aprobada, lembrolle que foi aprobada, no que se quería que se habilitara unha partida para dar solucións a uns problemas que eles ali recollían e redactaban. E ademais, moi clariños, e que non saibamos, a día de hoxe non se fixo nada para solucionar eses problemas. E ademais, gustaríame decirlle que é curioso como non teñen escrúpulos en reducir cousas tan, eu creo que hasta nin teñen incidencia no orzamento do Departamento de Cultura, como pode ser a eliminación da página web da Biblioteca Central ou a eliminación da prensa escrita das bibliotecas que denunciaba tamén a Federación, cando era un servizo demandado polos usuarios e sobre todo as persoas de maior idade. É o que o mellor di a interventora no seu último informe, é dicir, a neglixencia de gasto. Non temos para pagar o periódico nas bibliotecas públicas, pero si temos para bombillas de Nadal. Aí a cousa tamén deixa traslucir un pouquiño cal é a súa opinión ao respecto do que debe ser a cultura. Poderíamos ir falando, pois, por exemplo, do declive ou do devalar que leva a Casa da Mocidade, que ahora xa non sabemos, é de todo menos Casa da Mocidade. E poderíamos seguir falando así indefinidamente, pero como isto só é unha moción para que vostede faga a comparecencia se sai aprobada no seguinte pleno, pois simplemente dicirlle, como di o cantante, que nos sobran os motivos para solicitar a súa comparecencia e así tratar de entender algo das causas deste deserto cultural no que a súa, para nós, neglixente actuación ao frente do Departamento de Cultura nos leva en este momento. Nada máis. Pasamos entonces a la votación. ¿Votos por favor?